Traballadores e traballadoras da seguridade privada escenificaron en Vigo o esganamento do sector despois da asinatura do convenio estatal por parte de UGT, Comisións Obreiras e Uso. Desde a Federación de Servizos da CIGA denuncian que o novo acordo reduciu os salarios en 281 euros anuais e supón merma de dereitos e maior precarización. Alertan, ademais, de que as continuas cesións por parte dos sindicatos estatais non logran deter a sangría de postos de traballo no sector, senón que contribúen ao seu afundimento. Hemos probado que despois de dous meses de renegociación dese convenio, que xa se ten renegociado tres veces nos últimos dous anos, pois que aún non valeu para nada, e o único que está dando pois son máis problemas dentro do sector, ¿no? Máis precarización do traballo e máis menos salario. Perante isto, pois a única alternativa que temos neste momento pois é o convenio galego, non? A CIGA pois aposta polo convenio galego desde fai moitos anos, pero agora con moita máis incidencia, ¿no? A única alternativa que vemos é negociar convenios aquí, porque xa que o que pasa en Madrid pois queda fora das nosas mans e permite pois facer dos sindicatos estatais o que lles dá a gana. Aquí está, aquí se ve o vixiante galego.